Presume de voar alto. De crear algo grande. De ter chispa. Presume de chegar lonxe. Presume dunha industria que crea futuro e emprego de calidade. Dunha Galicia que lidera. Galicia presume de industria. Gústasme moitísimo. E ti gústasme de aquí á lúa. Pois a min gústasme máis que o mexillón de Galicia, que ademais de ser cultivado nas nosas rías, aporta proteínas, potasio, vitamina B12 e omega 3. Cando se trata de escoller peixe e marisco saudable, frescos e de sabor auténtico, Galicia sabe. Galicia sabe a amar. Hola, rapaces! Hola, ti tamén bebes agua sana? Sí, claro, é a que bebo de toda a vida. Mamá di que é mellor para os nenos. Iso aprendeu no fallanos da vosa boa. Nós tamén queremos. Xa aprenderedes, o importante que coidarse. E ademais está boísima. Ser ti é consentir, pero tamén é coidar. ¡Fresqueña! Agua sana. Coidar deles é escoller ben. Aguasana se encuentra situada en una de las laderas de Agroba, en el término municipal de Bayona, Pontevedra, a 270 metros sobre el nivel del mar, en una zona verde. Non financiero da Comunidade Autónoma de Galicia para o ano 2027, ao que se refire o artigo 12 da Lei 2/2011 do 16 de xuño de disciplina orzamentaria e sustentabilidade financiera. Todo elo debido ao que o Consello da Xunta de Galicia do 27 de xullo de 2026 acordou límite de gasto non financiero dos orzamentos xerais da Comunidade Autónoma de Galicia para o ano 2027 que se fixa en 15.022 millóns de euros, de conformidade co establecido no artigo 12 da Lei 2/2011 do 16 de xuño de disciplina orzamentaria e sustentabilidade financeira remitido a esta Cámara para a súa aprobación xunto co informe de Estratexia Financeiro-Fiscal referido no artigo 12.1 da precitada lei. Antes de proceder á votación do mesmo, o Goberno dispón dunha rolda de 15 minutos para a súa presentación e a seguir concederase unha rolda para cada un dos grupos parlamentarios por un tempo de 10 minutos cada un e de menor a maior e posteriormente procederemos a votación. Polo tanto, comeza o conselleiro de Facenda e Administración Pública, don Miguel Corgos López Prado. Moitas grazas, presidente. Bo día, señorías. Antes de comezar, querería mandar unha mensaxe de apoio a todas as comunidades autónomas que están a sufrir a actual vaga de lumes e a solidaridade de Galicia que se materializou co envío de medios humanos e materiais. Agardo que todo o Goberno galego e todos nós supoño que a situación se alivie nas vindeiras horas. Comparezo hoxe ante o Parlamento para presentar o límite de gasto non financeiro para o exercicio 2027 aprobado o pasado luns polo Consello da Xunta de Galicia en cumprimento do artigo 12 da Lei de Disciplina Orzamentaria e Sustentabilidade Financeira de Galicia. Un ano máis, quero salientar que Galicia foi pioneira en dotarse dun instrumento de disciplina orzamentaria como este, co que xa son 16 os anos que levamos debatendo nesta Cámara o teito de gasto. Ademais, cun valor engadido a outras comunidades autónomas, pois a nosa normativa non só prevé a aprobación do teito de gasto por parte do Executivo, senón que tamén prevé o seu debate no Parlamento, trámite no que nos atopamos agora mesmo. Señorías, como ben saben, o límite de gasto non financeiro é un instrumento que permite establecer a contía máxima do orzamento do vindeiro exercicio. E o traemos a esta Cámara logo dun mes da publicación da Orde de Elaboración de Orzamentos na que establecemos as prioridades ás que destinar os recursos cos que conta Galicia para o vindeiro ano. A súa vez, todo isto vencellase coa planificación estratégica da Comunidade Autónoma establecida no Plan Estratégico de Galicia 22-30, a folla de ruta que nos demos, agora en plena avaliación de metade de plan, para converser, impulsando o desenvolvemento económico e industrial da nosa comunidade en base a innovación e coñecemento e modernizar os servizos públicos autonómicos para mellorar a vida de todos os galegos e as galegas.
No que atense a gobernanza fiscal, Galicia encadra a programación deste exercicio no novo marco económico europeo consolidado logo da pandemia a partires do ano 24, que introduce unha orientación a medio prazo centrada nun único indicador operativo, o gasto primario neto financiado a nivel nacional. Lamentablemente, e malo reiterado requerimento da Xunta de Galicia, o Ministerio de Facenda non desenvolveu este novo marco fiscal a nivel subcentral, adaptando a Lei Orgánica 2/2012 de Estabilidade Orzamentaria. Galicia comparte a necesidade dunhas regras fiscais, pero precisa que estas regras estean adaptadas a cada comunidade autónoma e ao seu desempeño fiscal. Señorías, antes de entrar na composición do límite de gasto, permítame brevemente enmarcar o contexto no que se elabora. A economía mundial continúa a amosar unha notable capacidade de resistencia apoiada no dinamismo de investimento, en especial nas actividades relacionadas coa inteligencia artificial, en un comportamento máis favorable do previsto na produción e no comercio internacional. Porén, as perspectivas seguen condicionadas por un contexto de elevada incerteza, no que as tensións xeopolíticas e comerciais continúan representando o factor principal de risco para a evolución da actividade económica. O conflito de Oriente Medio está a provocar importantes perturbacións nos mercados internacionais da enerxía e doutras materias primas estratégicas, co conseguinte incremento dos custos de produción e das presións inflacionistas. Neste contexto, as previsións das principais institucións internacionais coinciden en anticipar unha moderación do crecemento económico mundial durante os próximos 2 anos. A estas incertezas externas súmanse outras internas, como a estabilidade política do Goberno central, a falla de orzamentos xerais do Estado dende o ano 2023, o recente rexeitamento do Congreso a senda de estabilidade presentada polo Executivo ou o remate do estímulo investidor do Plan de Recuperación e Resiliencia. Pola súa banda, a economía galega continúa a amosar unha evolución favorable durante o ano 25 e no primeiro trimestre do 26, mantendo un ritmo de crecemento sólido a pesar da moderación da actividade económica nos principais socios europeos e da persistencia dun escenario internacional marcado por la incerteza xeopolítica e comercial. Entre os factores estructurais que explican esta resiliencia, destaca como elemento diferencial clave a favorable e continuada evolución da productividade, que nos permite manter tasas de crecemento elevadas sobre bases máis sólidas e sustentables. A isto únese unha estrutura productiva cun peso industrial superior á media e unha marcada orientación exportadora, características que reflicten esta competitividade da economía galega e que contribúen a manter un crecemento estable da nosa actividade. Con este escenario, e igual que o fixemos en anos pasados, para este exercicio revisamos a alza a estimación de crecemento do PIB galego. Así prevemos para o ano 26 un crecemento da economía 2 décimas superior ao fixado nos orzamentos en vigor, pasando do 1,9% ao 2,1%, unha cifra, como sempre, prudente e que non descartamos mellorar. Quero salientar que levamos xa 5 exercicios consecutivos mellorando a previsión de crecemento que incluímos nos orzamentos, o que demostra o que sempre dicimos, que somos prudentes. Só así, con estimacións fiables, podemos logo elaborar uns orzamentos útiles. E para o ano 27, polas incertezas indicadas anteriormente, queremos manter esta prudencia e situar o avance de PIB no 1,9%. Desta forma, Galicia encadeará 7 anos de crecemento sostible continuado cunha mellor evolución que a media de España, cun diferencial de 1,3 puntos de maior crecemento acumulado agardado para o ano 27. 16,7% frente a 15,4% da media nacional. Ademais, Galicia está a medrar significativamente por riba da zona euro. O fixemos no ano 25, crecendo un 2,6% fronte a un 1,4%. O estamos a facer este ano, crecendo un 2,1% frente ao 0,9% da zona euro. E o faremos no 27, crecendo un 1,9% frente a 1,2% da media da zona euro. Respecto á tasa de paro, lembrarán que xa conseguimos estabilizala por baixo do 10% dende hai 3 anos, e dende entón estamos baixando ano a ano. Así, no ano 25 foi do 8,3%, para este exercicio estímase que sexa do 8,1% e para o ano 27 que caia ata o 7,7%, rozando mínimos históricos. Señorías, quero tamén pôr en valor a estabilidade política e institucional que temos en Galicia e que constitúe unha vantaxe comparativa en relación coa inestabilidade política, financeira e de gobernanza na que está sumido o Goberno Central de España. En Galicia, como xa avancei, levamos xa máis dun mes traballando nas contas para o ano 27 e hoxe damos un paso máis no ciclo orzamentario.
mentres que o Goberno de España está aínda cos orzamentos do ano 23 prorrogado 3 anos. Esta estabilidade, rigor e responsabilidade axuda a que Galicia presente un comportamento diferencial altamente positivo e unha mellor evolución comparada tanto respecto ao conxunto de España como a media da Unión Europea, en magnitudes de contexto esenciais. En conversencia do PIB per cápita, Galicia no ano 24 o seu máximo histórico de conversencia, un 93%, co obxectivo de acadar a plena conversencia no 2030, en apertura exterior e liderado comercial, exportando máis de 30.900 millóns de euros, concentrando o 8% total das vendas exteriores de España, un peso moi superior á nosa poboación ou PIB, a resiliencia e estabilidade no mercado laboral, como acabamos de indicar, mantendo unha tasa de desemprego situada no 8,35% que se consolida por debaixo da media de España e que no ano 27 prevemos, como xa dixen, que roce mínimos históricos por debaixo do 8%, liderando a produtividade e a capitalización cunha produtividade total dos factores que sega a ser o principal piar e componente dunha mellor evolución da capacidade de crecemento potencial de Galicia, cunha chega sólida do 1,5% para o exercicio 2027 e, por último, cunha solvencia das finanzas públicas autonómicas. Galicia mantén unha trayectoria de responsabilidade fiscal e de incremento da solvencia das súas finanzas que se caracteriza por a reducción progresiva da súa ratio débeda-PIB, posicionándose como unha das comunidades menos endebedadas do Estado, sen axudas nen condonacións. Isto favorece a sustentabilidade das contas públicas a medio e longo prazo, protexendo a capacidade investidora sen comprometer o equilibrio orzamentario futuro. De feito, entre 2026 e 2027 prevemos reducir un 1,4% o ratio débeda-PIB e situala por debaixo do 13%, exactamente no 12,6%, anticipando 3 anos o obxectivo que recolle o noso plan estratégico e a Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria. Señorías, Galicia é unha comunidade comprometida co cumprimento das regras fiscais. E isto polo convencemento de que a sustentabilidade financeira é a mellor garantía de crecemento económico e uns servizos públicos de calidade. A nosa trayectoria nos avala cun desempeño fiscal sempre mellor que a media e neste ano 2026 o voltaremos a facer. Na elaboración do teito de gasto, esgotamos a capacidade máxima que permite a regra de gasto fixada polo Goberno. Na nosa opinión, moi restritiva, como xa manifestamos no Consello de Política Fiscal e Financeira. Esta regla de gasto do 4% e o objetivo de déficit para as comunidades autónomas do 0,1% non eran coherentes. Por iso, non se corresponde coa realidade que as comunidades autónomas perdan nin un só euro porque non se aprobara este objetivo de déficit rexeitado no Congreso. Xa que a máxima capacidade de gasto, como acabo de dicir, está limitada nunha evolución do 4% e a evolución dos ingresos públicos autonómicos nos indica que a diferencia entre ingreso e este gasto de 4% máximo nos levaría a unhas contas equilibradas ou con un lixero superávit, pero nunca cun déficit. E non só decimos nos, a propia Autoridade Independente de Responsabilidade Fiscal sinala que o Goberno está a levar as comunidades autónomas en media a un superávit do 0,6% coa regra de gasto establecida. Por iso, reitero, Galicia presenta un teito de gasto coa capacidade máxima que nos permite o cumprimento da regra fixada polo Goberno central. Señorías, para calcular o teito de gasto non financeiro para o ano 27, partimos do cálculo do gasto computable compatible co cumprimento da devandita regra, que surde da diferencia entre as previsións de recursos propios autonómicos e o gasto non computable. Un ano máis, a boa evolución da economía galega permite que os recursos procedentes da recadación tributaria medren de xeito significativo, en 859 millóns de euros, un 6,8% máis. Medran tanto os recursos do sistema de financiamento, os recursos tributarios do sistema de financiamento como os recursos dos tributos cedidos. Esta evolución dos ingresos propios resulta compensada cos axustes de contabilidade nacional e do objetivo de estabilidade ata aumentar nun 6%. Para obter o devandito gasto computable, compre restarlle a estes recursos propios o gasto non computable para a regra de gasto, composto polos intereses, o financiamento non condicionado e os investimentos financeiramente sostibles. En efecto, gracias ao bo desempeño fiscal dos últimos anos, Galicia pode dedicar a novos investimentos 150 millóns de euros a maiores dos que podería coa regra de gasto vixente. Isto determina uns recursos propios autonómicos que medran un 6,1%. Por unha banda, os fondos finalistas suben E, por outra banda, os fondos finalistas suben 135 millóns de euros, reflectindo unha programación de fondos europeos deseñada para compensar a finalización do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia, que remata este ano e, como saben, contaba
con 150 millóns de euros nos actuais orzamentos. Con todo isto, en total o límite de gasto para 2027 se sitúa nos 15.022 millóns de euros, un 5,5% máis. Nos últimos anos temos un crecemento constante de teito de gasto e para o vindeiro 27 mantemos esa progresión estable, sendo o primeiro exercicio dende a pandemia que non conta con recursos extraordinarios. Finalmente, señorías, querería aproveitar a ocasión para facer unha breve referencia á posición de Galicia ante o Consello de Política Fiscal e Financeira previsto inicialmente para onte. En primeiro lugar, gustaríame agradecer ao ministro o adiamento da reunión do Consello de Política Fiscal ao mes de setembro, pois comprendeu que as comunidades autónomas tiñamos razón nos nosos argumentos de que non tiñamos información nin tempo abondo para facer unha valoración técnica dun asunto tan complexo. Dito isto, desde o Goberno galego esperamos que acheguen a información pendente e que esta circunstancia supoña un cambio de rumbo na actitude do Executivo Central e comece o diseño dun novo sistema de financiamento autonómico cunha participación real e multilateral dende o inicio de todas as comunidades autónomas. Por outra banda, seguiremos defendendo con firmeza e responsabilidade os intereses de Galicia que, desde logo, non pasan por aceptar unha proposta que rebaixa o peso da dispersión e o avellantamento, como fai a proposta do Goberno Central. Dous factores clave do custe de prestar a nosa sanidade, educación e as nosas políticas sociais. Señorías, remato xa. Recordando que a xestión responsable que a Xunta fai dos seus recursos permite encadear 7 anos consecutivos de crecemento sostible. Un crecemento que permitirá seguir a xerar empregos de calidade e rebaixando a taxa de paro ata rozar mínimos históricos. En definitiva, garantimos un ano máis de estabilidade e apoñemos o servizo da cidadanía, sendo a primeira comunidade en aprobar o teito de gasto non financeiro para dar resposta ás prioridades de Galicia no ano 27. O reforzo dos servizos públicos, a transformación do modelo productivo reforzando a aposta polo investimento en innovación, a mellora da formación dos traballadores ou o pulo ao crecemento empresarial, a mellora no acceso á vivenda e garantir o mellor xacobeo da historia. Por todo o anterior, pídolles a todos os grupos parlamentarios o seu apoio para este teito de gasto non financeiro para o ano 27. Un teito que supera os 15.000 millóns de euros, esgotando a nosa capacidade máxima de gasto legal fixada pola regra de gasto, que consolida unha senda crecente dos orzamentos de Galicia que pasan a nutrirse na súa totalidade de recursos ordinarios, algo que non acontecía dende o ano 19, e que permite consolidar a solvencia e a estabilidade orzamentaria das finanzas autonómicas. Moitas grazas. Gracias. Rolda dos grupos parlamentarios. Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias, presidente. Bos días, señorías. Bueno, para contextualizar un pouco que vai ser a nosa decisión final no que se refire á votación do teito de gasto, vou empezar falando dunha noticia recente que seguramente coñecen a través dos medios de comunicación, inda que no noso partido xa desde uns días antes o habíamos considerado nas nosas redes e mesmo nunha roda de prensa que dei outro día despois da Xunta de Portavoces. Como saben, seguramente, porque, como digo, medios de comunicación de alta difusión se fixeron eco recientemente, hai un informe da Federación de Constructores de Galicia que fai un análisis do que leva sido a inversión pública da Xunta no primeiro semestre do ano 2026. Según esa Federación de Constructores, e os datos poden consultalos todos vostedes na súa página web, na provincia da Coruña levanse licitado 200 millóns de euros no que vai de semestre. Na provincia de Pontevedra tamén 197.000, casi 200 millóns de euros, 197 millóns, casi 200 millóns de euros na provincia da Coruña, 200 millóns de euros en números redondos na provincia de Pontevedra, 97 millóns de euros en números redondos, casi 100 millóns de euros na provincia de Lugo, e na provincia de Ourense, pásmense vostedes, non chega aos 10 millóns de euros. Son datos
da Federación Galega de Constructores, que todos seguramente vostedes viron onte en algúns medios de comunicación, e que, como volvo a repetir, están na súa página web. Constátase así o que levamos dicindo desde o meu partido desde sempre, unha discriminación por parte do Goberno da Xunta coa provincia de Ourense, porque ademais vou dicir unha cousa: a licitación pública depende prácticamente de xeito total das decisións do Goberno, porque claro, hai moitos aspectos da vida social e da vida política na que as decisións gubernamentais teñen menos peso específico, porque hai outros factores, non? Hai outras dinámicas sociais, existen outros poderes fácticos, a propia sociedade, o comercio. Entón, hai moitas cousas que non funcionan ben e non sempre é por culpa do Goberno, sencillamente que o Goberno non é capaz de controlalas. Pero no caso concreto da licitación pública, as decisións, a influencia é prácticamente total e o control por parte do Goberno. Entón, se temos que na provincia de Ourense, no que vai de semestre, de ano, non chega a 10 millóns de euros a licitación pública, 9 e pico. En Lugo, 100 millóns de euros, e na provincia da Coruña e da Pontevedra, redondeando 200 millóns de euros. Bueno, ademais é unha cuestión cuantitativa, non? Porque hai outras cuestións nas que se podría facer valoracións máis subjetivas, pero aquí estamos falando de números, non? É que ten que ver todo isto, que o mellor está pensando en chamarme a orde o señor presidente, a orde non, ao asunto o señor presidente. Pois claro que ten que ver, porque o teito de gasto que se prevé para este ano é prácticamente igual ao do ano pasado. Suben aí, sí, 700 millóns de euros, o incremento en términos relativos é do 5,5%, que probablemente se o coma pois, a inflación, o IPC e todos eses datos do coste da vida. Falou da influencia do aumento do precio dos carburantes por causa da guerra, etc. Quere decir que o incremento no teito de gasto que condiciona os orzamentos, ainda que non nos determina. Sabemos que o teito de gasto é unha cota superior, non? O orzamento pode ser menor ou igual a eso, non? Lóxicamente non vai supoñer o incremento necesario para que a provincia de Ourense se coloque o nivel de inversión, xa solamente no aspecto da licitación pública, xa deixando de lado todo o demais, pero que solamente en aspecto de licitación pública para que a provincia de Ourense se coloque no nivel de inversión que entendemos o que ten dereito como o resto das provincias, nomeadamente da provincia de Coruña, da provincia de Pontevedra, pois xa solamente para poñerse a ese nivel xa non chega o incremento do montante do teito de gasto, porque nós pensamos que o Goberno non vai cambiar nesa dinámica de preferir a inversión no litoral, sobre todo porque só leva dito por activa e por pasiva moitas veces, mesmo o presidente e mesmo os diputados do Partido Popular en varias comisións. Nós non pensamos que se vaya a reducir a inversión no litoral. Tampouco é o que desexamos. Eso mesmo decían, porque no análisis que fan os constructores, esa Federación de Constructores, dicen que se impón unha reflexión. Eu non sei que moito hai que reflexionar neste aspecto, porque se estamos vendo que na provincia de Ourense se licitan 10 millóns, que non chega, son 9 e pico, cando nas outras provincias 200 millóns por Coruña e Vigo e 100 en Lugo, que, por certo, tamén pensamos que no ano que ven seguramente se incrementan as inversións concretamente no Concello de Lugo, porque todos sabemos que se se quere manteñer esa alcaldía, pois o mellor hai que gastar máis cuartos dos que se levaban gastado hasta ahora. Temos, por exemplo, o caso recente de Ferrol, no que a Xunta vai apoiar decididamente as festas patronais municipais. Home, eu que son concelleiro nun concello como o de Ourense, xa nos gustaría que tamén a Xunta apoiara do mesmo xeito que dice que apoia, que ademais creo que é hoxe ou mañá, San Ramón en Ferrol. Lóxicamente, o que temos aí son uns síntomas claros do que xa sabíamos, que o Goberno da Xunta prioriza o litoral. E como pensamos que non vai baixar a ratio de inversións no litoral,
porque, repito, tampouco queremos que se baixe, o que queremos é, na provincia de Ourense, poñernos a ese nivel. E para poñernos a ese nivel, pois hai que poñer encima da mesa un montante de cartos que non pode ser coberto polo incremento do teito de gasto que se está plantexando. Necesitamos que se orzamente máis diñeiro. Hai que recordar que os cidadáns da provincia de Ourense tamén aportan eses recursos públicos dos que falaba o señor conselleiro, que son, bueno, os impostos que se gravan polas diferentes actividades, non? E polos diferentes conceptos. Entón, claro, como non se vai, como con ese teito de gasto non se vai conseguir colocar a provincia de Ourense no nivel de inversión do resto das provincias das que falei, e iso só está falando da licitación pública, porque xa están deixando xa de lado os outros moitos aspectos nos que se gastan os cartos públicos. Non podemos aproveitar, non podemos aprobar, non podemos votar a favor dese teito de gasto. E volvo a repetir, este exemplo concreto que puxen, moi concreto, pois que dicen a Federación de Constructores, non provén dun colectivo que sexa moi sospechoso de estar moi en contra habitualmente do que fai o goberno do Partido Popular. Non, os constructores non son precisamente o sector que máis caña adoita a darlle aos gobernos do Partido Popular. Me imagino que neso coincidimos todos. E cando se poñen xa un pouco desa maneira, sobre todo os constructores da provincia de Ourense, dicen, bueno, que pasa aquí? Que pasa aquí? Que pasa coa nosa provincia para que non se invirta? Nin de lonxe, porque a diferencia é tan abismal que non pode atribuirse a un sesgo estadístico. Entre 10 millóns de euros e 200 millóns de euros, eso velo como un sesgo estadístico é bastante arriesgado, non? Eu penso que hai unha decisión deliberada, consciente, bueno, pode ser consciente ou pode ser menos inconsciente, máis ou menos inconsciente, de que a provincia de Ourense sempre se deixa de lado. E tamén hai que decir, porque tamén non di ese mesmo informe, o mesmo reza para as inversións do Goberno Central. O que pasa é que, bueno, aquí estamos o que estamos, aquí estamos no Parlamento de Galicia, aquí é onde o noso partido ten a oportunidade de decir algo, digamos, de xeito que teña certa relevancia, porque de momento en Madrid ainda non podemos decirlo, entón, bueno, estamos a quen ten representación en Madrid a recordar que tamén o Goberno Central adolece desta tendencia a discriminar a provincia de Ourense. Vamos a César o que é do César, etcétera, etcétera. Entón, bueno, por eso mismo digo que non podemos aprobar este teito de gasto porque o consideramos insuficiente para lograr o obxectivo que desde o meu partido sempre perseguimos, que é equiparar as inversións públicas na provincia de Ourense ao resto das provincias do litoral, en contra da tendencia demostrada por parte do Goberno da Xunta que imaginamos que se mantén por inercia. E volvo a repetir, estes datos son do primeiro semestre, ainda queda outro semestre, co cual esas diferencias acabarán sendo incluso maiores, non? Porque vostedes, bueno, se se mantén a tendencia, multipliquen por 2, acabarán sendo 400 millóns nas provincias do litoral e 20 millóns na provincia de Ourense, se se mantén esa tendencia que probablemente, en términos estadísticos, se manteña. Entón, bueno, eso é o que lles quería dicir e facerlles tamén reflexionar. E como tamén é moi probable que non cambie a tendencia, porque, claro, xa digo, a única solución sería incrementar o teito de gasto de xeito moitísimo máis significativo, porque realmente un incremento do 5,5% non é significativo, nin siquiera de xeito estadístico. Como non se vai poder facer, pois recordarlle aos cidadáns da provincia de Ourense que este goberno do Partido Popular non debería ser o que siga rexindo os destinos da nosa provincia. Moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señor Gómez Besteiro. Moi ben, moitas grazas, señor presidente. Bos días a todos e todas. Señor Corgos, sei que non me vai a tomar a mal porque a que me vou a dirixir é
a quen eu creo que honestamente tiña que estar hoxe aquí defendendo este debate do teito de gasto e falando do importante, dese elefante na habitación que parece do que non nadie quere falar, pero que se debe falar polo momento no que vivimos, non? Que é a etapa do financiamento autonómico. Por eso sei que non me tomará a mal e non entenderá en min unha descortesía que aquí eu fale dirixíndome ao señor Rueda, porque considero que é quen tiña que estar hoxe aquí. Hoxe era unha mostra absolutamente necesaria, creo, para este país, é unha mostra, ademais, do liderazgo que emana desde a presidencia da Xunta. A presidencia da Xunta que ven a esta Cámara e nos explica a todos e a todas cal é o seu proxecto de financiamento autonómica, cal vai ser a relación que vai a manter co Estado nesa negociación tan necesaria para Galicia, nun momento, creo que histórico, que é un momento onde temos que decidir que financiación teremos para os anos seguintes. Bueno, é un momento onde o presidente da Xunta debería explicarnos cal é o seu modelo de financiamento, se non comparte o do Estado, que é algo lexítimo, todo hai que dicilo. Pode non compartilo, pero defender cal é o seu modelo. É un momento para decidir se esa proposta é suficiente ou non, se lle parece mellor outra ou non. Pero o que temos é o silencio máis absoluto. Non sabemos cal é o modelo de financiamento que ten o partido que ostenta a maioría absoluta nesta Cámara e que ostenta a presidencia da Xunta de Galicia, por tanto, a responsabilidade de dirixir a este país. Non sabemos se ese modelo, se existe, e se ten, se é un modelo bon para Galicia ou non, por tanto, susceptible tamén de ser discutido, ou se temos unha posibilidade de que ese modelo sexa consensuado co resto de comunidades autónomas, que tamén pode ser que non este consensuado e, por tanto, outras comunidades autónomas do Partido Popular que están no Estado non o compartan e, por tanto, o discutan totalmente, porque hai intereses que son diferentes. Hasta aí chegaremos todos, non? De que os intereses de Murcia en financiación autonómica non son os mesmos que os de Galicia ou os de Asturias, non son os mesmos que os de Castela-A Mancha, e, por tanto, ese plantexamento ten que ser un plantexamento que se observa aquí. O digo porque é un momento bon para exhibir ese liderazgo, esa autoritas. O decía fai un ano, por certo, non se podrá decir que non avisamos sobre esta cuestión. O que lle pedimos ao presidente da Xunta non solamente a exhibición da potestad, sino da autoridade, esa autoridade moral, ese liderazgo que nos dice a todos, nos guste ou non, compartámolo ou non, cal é ese rumbo a seguir en materia de financiamento. O único que temos non é que teñamos un modelo de financiamento, temos un modelo de confrontación, eso sí. Non hai un modelo de financiamento de Galicia, hai un modelo de confrontar contra o goberno de España e seguir a pies juntillas o que efectivamente lle mandan desde Xénova, desde a calle Xénova, Alberto Núñez Feijóo. Ese é o único interés. Porque senón non se pode entender como non somos capaces de dar a nosa opinión sobre o financiamento autonómico. Non se pode entender. Fai un momento o conselleiro falaba do crecemento en España, en Galicia, perdón, froito, eso sí, dunha enorme estabilidade, non solamente orzamentaria, sino unha estabilidade de país, ese país que se move con sentidiño, pero que efectivamente é, por suposto, gracias á magnífica labor do Partido Popular e da acción do goberno en Galicia. O digo porque a previsión é que se medrara no ano 26 en torno ao 2,2 e para o ano 27 1,9. Entonces, utilizando este mesmo razonamento, que diremos para España, que está medrando a previsión no ano 26 a 2,6, por certo, o último informe, xa estamos nun crecemento de 2,7, esperemos que se sosteña polo ben de todos ese ritmo de crecemento, e que a previsión é que baixe a 2,2 no ano 27. Teremos que entender, lóxicamente, que se aquí é froito desa magnífica gestión por parte do Partido Popular, a de España, pois tamén parece que algo terá que ver o goberno de España. E ese suposto desastre e falta de estabilidade e esa suposta corrupción que dicen vostedes que hai. Por tanto, vemos que no mapa do financiamento o que temos que saber é en que momento nos atopamos e en que momento nos vamos a topar en setembro. Porque agora xa se adiou o Consello de Política Fiscal o día 4. Bueno, ora hai tempo para presentar esos informes, presentar esa información, bueno, dar o punto de vista de Galicia. Eu esperaba que hoxe se dera aquí, e, sin embargo, non se deu. Non hai unha valoración sobre se eses 20.000 millóns adicionais que vai a poñer o Estado son moito ou son pouco. Estaría ben que dixéramos que esa cifra é suficiente, non é suficiente, se compartimos o modelo ou estamos falando dun modelo totalmente diferente. Nada de nada sobre este asunto. E así estamos, afrontando, hai un elefante na habitación, pero non falamos do elefante, porque como estamos acostumbrados a estar no medio do elefante todos os días, xa nos parece que é algo normal. E non é. Porque en setembro
se vai a producir esa reunión do Consello de Política Fiscal. Pero a previsión é que en setembro, unha vez finalizado ese Consello de Política Fiscal, a cuestión avance xa en dirección hacia os grupos parlamentarios. Por tanto, saia ese debate fora do ámbito autonómico, porque se vai a debatir e se aprobará seguramente, con toda seguridade, a condonación da débeda no último trimestre do ano. Habrá unha condonación. E aí nos dirá a Xunta, siguen insistindo en que non queren aceptar a condonación da débeda e siguen sin explicar o porqué. E o peor que fan é que cando intentan explicar é que naide os entende. Naide entende que ofrecendolle unha condonación da débeda de pasar de deber 12.000 millóns de euros a pasar a deber 8.000, eso é malo para Galicia. Non entende naide. Pero ustedes R que R con esa posición. Bueno, xa veremos o que fan. Isto é verdad, é profecía probablemente, non? Pero é verdad que esa profecía nos vai a levar a pensar que vai haber comunidades que van a aceptar do Partido Popular esa condonación da débeda. Xa veremos o que fan os galegos, non? Vostedes, porque a condonación hai que pedila. Non é unha compensación automática, por tanto, hai que solicitala. Esperemos que é o que fan. Por certo, unha condonación que cando se falou dela xa fai máis dun ano, uns decían que solamente iba a ser para Cataluña. Ora se ve que é para todas as comunidades autónomas. E outros falaban de que había que o marxen da débeda co Estado, que se cifraba por aquel entonces en 2.500 millóns, iba a ser ese máis ou menos o límite da condonación. Hoxe vamos a un ofrecemento de 4.010 millóns para esa condonación da débeda. Pero vostedes siguen dicindo que eso non lle interesa a Galicia. Quita, estamos sobraos. E, por tanto, a débeda que van a aceptar outras comunidades autónomas, a condonación, nosotros non a vamos a aceptar. Decía que todo hai que velo nunha estrutura global, porque en setembro se vai a falar da condonación da débeda, se vai a falar nos grupos parlamentarios e no Congreso da financiación autonómica, e aí xa non estaremos nosotros, aí estarán os grupos parlamentarios. E falarase dos orzamentos do Estado, que se presentarán tamén nese último trimestre do ano. Por tanto, todo eso sumado á inversión do Estado, que, por certo, ese discurso negacionista por parte do Partido Popular da pouca inversión do Goberno do Estado en España, en Galicia, perdón, se centra nos últimos anos 24 e 25 nunha cifra récord de máis de 2.800 millóns de inversión do Estado aquí en Galicia. Cifra récord. Por tanto, chegando ao número 4 de orden de preferencia, cando Galicia, por PIB e por población, estamos movéndonos no quinto ou no sexto ratio da comunidade autónoma. Ben, condonación da débeda. Siguiente tramo, financiamento. Falar do financiamento. E con esas perspectivas de crecemento que, como decía o conselleiro, nos vamos a que as cifras subirán en Galicia froito da aportación do Estado na financiación autonómica. Por tanto, esa aportación vai a subir nun 8%, casi 929 millóns máis para o ano 27. Estamos xa nos 12.543. Por tanto, unha cifra máis que importante. Mais do 80% deses recursos veñen directamente das arcas do Estado, froito, lóxicamente, da recaudación fiscal en todo o Estado, por suposto, tamén aquí en Galicia. Pero o seu partido non permitiu que se votara esa senda de estabilidade, o cal lle detrae capacidade de recursos á comunidade autónoma e aos ayuntamientos en torno aos 272 millóns. Pero baixo ese prisma do que vostedes ven de política, de enfrentamento, de modelo de confrontación que ten co Goberno de España, nos encontramos ca cuestión relativa ao propio financiamento autonómico. E esa negativa a querer falar co Estado, eu non o acabo de entender. Porque eu podo entender que non compartan ese modelo. Primeiro deberían decir cal é o seu modelo. Siguen compartindo o modelo federal ou cuasi federal, se queren utilizar outra expresión, cuasi federal, do sistema autonómico de régimen común, sí ou non? Porque hai outro partido que defende a posición do concerto. Nós non a compartimos, pero legitimamente defenden esa posición. Creemos que non é a fórmula que lle beneficia a Galicia, de forma clara, creemos que é un erro, pero respetamos legitimamente esa posición. Non sabemos se o Partido Popular está na mesma posición de defender un réximen de sistema común ou non. 2. Non sabemos se o monto global que ofrece o Goberno do Partido Socialista é suficiente ou non. Non escoitei ni unha sola palabra de se lle parecía suficiente ao presidente da Xunta eses 21.000 millóns ou non, se eran necesarios máis cartos ou menos. Non escoitei falar de ningunha cifra. Por certo, o único que plantea cifras claras e exactas é o Partido Socialista nesta Cámara. O único. Nin uns, nin outros falan de como en cartos mellorar esta situación. Pero claro, para falar diso hai que falar do modelo.
hai que falar do elefante, señor Corgos. Non vale simplemente dar unhas notas genéricas sobre o que deseamos para o financiamento. Hai que falar de se eses cartos son suficientes. E se eses cartos son suficientes, como se reparten axeitadamente. E hai que facelo desde unha perspectiva global. Se queremos valorar envellecemento, dispersión e población e superficie, pois teremos que non ponderar outros asuntos. Se non estamos de acordo con que a perspectiva social se visualice na forma que o plantea o Goberno, habrá que plantear outro asunto, dunha forma diferente, non? E, por tanto, habrá que facelo pensando no multilateral, sí, pero dunha perspectiva da singularidade de Galicia. E eu iso non o escoitei. Espero que daqui ao 4 de setembro dese Consello de Política Fiscal se nos diga algo, porque creo que o pobo galego merece realmente esa explicación. Non sabemos se estamos falando dun sistema suficiente, como é o que defendemos nosotros, para atender os recursos e as necesidades dos nosos servicios públicos, que o presidente da Xunta decía que eran necesarios 500 millóns, fai uns poucos meses, tampouco fai tantos, e nós non temos a inflación, afortunadamente, da Argentina. Por tanto, nese sentido, creo que esa cifra de cartos se debe explicitar. Nos dixemos que podíamos, que se debería chegar a unha suba de en torno aos 1.000 millóns. E o dixemos. Oiga, nos gusta este modelo, pero creemos que debe ser afinado. E iso o dixemos desde o primeiro día. Pero vostedes non dicen nin onde nin como. Que teclas hai que tocar. Remato enseguida, señor presidente. Apostamos por un sistema solidario? Claro que apostamos por un sistema solidario. É o único que cabe nun marco federal. A solidaridade é o que preside o marco federal. Outros posicionamentos que non compartimos, como do concerto, excluyen claramente o aspecto da solidaridade. Por qué? Porque na condonación da débeda, o señor conselleiro sabe perfectamente, quedan excluídos todas aquelas comunidades autónomas que están sometidas ao concerto. Por tanto, na condonación da débeda, en este plano de funcionamento, non entran os que están dentro da condonación. E, finalmente, temos que pensar en que ten que ser un plan de financiamento sostible, é dicir, para as épocas boas e tamén para as épocas malas que chegan e chegarán, desgraciadamente, porque na vida económica dun país, pois, efectivamente, vivimos momentos de bonanza e momentos de recesión. Finalmente, o que hai que facer é ser honestos. É dicir, se eu quero máis financiación, tamén estou disposto a compartir a responsabilidade fiscal. Non xugar como un trilero cunha mao as bonificacións e con outro que a exigencia de máis fondos. Remate, por favor. E participar activamente, remato, presidente, e participar activamente tamén na responsabilidade fiscal que é no plano da recaudación. Non hai ningún inconveniente en permanecer e manterse nese campo. Creo que é un momento onde deben dar un paso a frente e, por honestidade, ofrecerlle e decirlle ao pobo galego que visión de futuro teñen e, sobre todo, compartirla. A exclusión, o silencio, o non chegar a negociación co Estado les impide que non aproveiten un tempo cheo de oportunidades para o noso país e vostedes teñen que defendelas. Por qué? Porque son o goberno de Galicia. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Pontón. Moitas grazas, presidente. Moi bo día a todos e a todas. Señor Corgos, a verdade, mentres escoitaba a súa intervención, pensaba que ben vive vostede na burbulla de San Caetano, porque é certo que a súa intervención pois non deixa de ser un exercicio de triunfalismo inútil que di até que punto están vostedes nunha burbulla e están moi lonxe de cal é a realidade da xente. E o certo é que esa intervención triunfalista o único que retrata é a un goberno do Partido Popular que quere tapar con toneladas de propaganda
a súa incompetencia política, unha incompetencia que está empeorando a vida da xente, e iso é o que vostedes queren ocultar e o que non fixo ningunha referencia. Cal é a dura realidade que viven moitas persoas neste país? E o que queren ocultar é que a súa incompetencia política está, por exemplo, facendo que o prezo da vivenda sexa cada vez maior e, por o tanto, provocando maior exclusión. Esta é unha dos titulares que vimos recentemente. O pago do alquiler en Galicia supera xa os niveis de risco para os fogares. Esta, señor conselleiro, é a realidade. Igual que temos unha sanidade pública na que as listas de espera son un enorme buraco negro que pagan os galegos e galegas a costa da súa saúde. E lonxe de solucionalo, o que fan é empeoralo. Mesmo podemos decir que a súa gran aportación nesta legislatura é crear lista de espera para ir á atención primaria. E con estas cifras, señorías, presumen vostedes de ser bos xestores. Tamén temos unha dura realidade para a maioría social, porque a cesta da compra subiu moi por riba dos salarios e a súa política económica está creando máis desigualdades. De feito, vemos como a evolución nestos anos é que as rentas do traballo cada vez perden peso na economía. E o resultado que temos, señor conselleiro, é que nos últimos anos aumentou o risco de pobreza no noso país. Esta, señor Corgos, é a dura realidade de moita xente, pero a vostede todo isto dalle igual, non? Vive cómodamente na burbulla de San Caetano e ven aquí erre que erre instalado nun triunfalismo que é un triunfalismo inútil. Vémolo, por exemplo, no informe económico que nos remitiu, non? De que nos vale, señor conselleiro, presumir de datos de emprego cando temos unha poboación activa que non para de caer? E vostede sabe perfectamente que iso é facerse trampas ao solitario. E o debate que nos temos que, e a pregunta que nos temos que facer hoxe neste debate é se en 2027 vostedes van a rectificar, si teremos realmente uns orzamentos útiles para mellorar a vida dos galegos e das galegas. Teño que decirlle que despois de escoitalo, o certo é que non teño moita esperanza e tamén, desde logo, as contas non nos cadran. E vou citarlle só dous datos. O primeiro, a atención primaria acumula un recorte de 1.650 millóns de euros. Para superar ese recortazo, o presuposto de 2027 tería que duplicar o aumento do que tanto presumiron estos días. É dicir, que o aumento que prevén para o ano 2027 non chega nin para recuperar o investimento perdido en atención primaria durante estes últimos 17 anos. Segundo dato, o Consello de Contas advertiunos que hai un déficit moi importante no financiamento dos nosos servizos públicos, aproximadamente 1.500 millóns de euros anuais. É dicir, que ese aumento do que vostede tanto presume é menos da metade do déficit que teñen os servizos públicos esenciais en Galiza. E, finalmente, quero facerlle unha cuestión máis. Dese aumento de gasto, canto vai ir en pagar débeda pública, señor conselleiro? Canto vai ir en pago de intereses e capital desa débeda que o Partido Popular... non vamos a pagar intereses? Bueno, en fin, fixo vostede un milagro, señor conselleiro. O que estou convencida é que seguirá sendo a terceira partida de gasto dos orzamentos. Sí, e mentres todo isto pasa, o presidente Rueda permítese o luxo de decir que hai que vetar unha quita de 4.000 millóns de euros, porque, claro, para o Mansiño de Génova é moito máis importante facer o que lle mandan desde Madrid que defender a Galiza. Sí, é unha indecencia política, señor Rueda. Así que, señor conselleiro, díganos que van a facer con estes orzamentos. Di vostede que van a sacar a atención primaria do colapso. Van vostedes realmente solucionar o gravísimo problema que hai de acceso á vivenda no noso país. Van a garantizar o coidado das persoas maiores. Van a facer un apoio eficaz aos nosos sectores productivos. Van a facer unha aposta estratégica pola ciencia e pola innovación. Van a cambiar
ese modelo forestal fracasado e apostar realmente por un novo modelo que deixe atrás que o noso monte arda ano tras ano. Tristemente sabemos cal é a resposta, porque a realidade non se pode tapar con propaganda e, sobre todo, porque vemos a un goberno que pon os intereses do Partido Popular por diante de Galiza. Como demostra que o señor Rueda siga escondido e que non aproveitáramos este pleno para falar do debate máis importante en términos económicos que temos por diante, que é sobre o modelo de financiamento. Eu teño que decir que é gravísimo que ante un tema tan importante para este país, neste Parlamento non temos ni unha soa liña do Goberno sobre que defende e tampouco temos ni unha soa cifra de cal é a proposta de financiamento que teñen para este país. E saben por que o señor Rueda se nega a comparecer e se esconde? Saben por que non envían nada a este Parlamento? Porque que non teñen nada. O único que teñen é ese argumentario cutre que lles mandan desde Génova e o que fan é repetir consignas que non nos valen nin para mellorar a sanidade, nin para a educación, nin para darlle acceso á vivenda. É que o de sempre. Madrid manda, Rueda obedece e Galiza perde. Ese é o balance do señor Rueda. E, ademais, é que aquí hai cousas que son inexplicables, non? Vaise a debater a quita da débeda para Galiza, esa quita que negociou o BNG no acordo de investidura e que supón reducir en 4.000 millóns de euros a débeda pública deste país. O señor Rueda, o Partido Popular, votou a favor deste Parlamento de que houbera unha quita da débeda. Pero quen manda no PP? Bueno, aí hai dúbidas, non sabemos se é Feijóo ou Ayuso desde o ático. En todo caso, o que sí que sabemos é que o señor Rueda, despois de que neste Parlamento pedíramos por unanimidade unha quita da débeda, logo dixo que non, que era un mal negocio para Galiza. E, ademais, fixo unhas declaracións que eu creo que bo que lle recordemos para que se vexa no seu espello, non? Os que nos falan do rigor, non? Porque neste Parlamento falanos do rigor día sí, día tamén. O rigor de Rueda, di. Rueda tacha de cebo a condonación da débeda e reclama 500 millóns de euros máis de financiación para Galiza. Logo veu o Goberno Central e puxo unha proposta de financiamento que o BNG non lle vale, na que poñían sobre a mesa máis de 500 millóns de euros e o señor Rueda dixo que non. Saben por qué? Porque que non teñen proposta, non teñen criterio e, desde logo, negocian tan abaixo e con tanta falta de ambición que é unha vergoña para este país. E é imposible tomarse en serio ao señor Rueda porque nin el mesmo se toma en serio ser presidente da Xunta de Galiza. E este é un problema, Efectivamente, ao BNG non lle vale a proposta de financiamento que presenta o Goberno Central, porque é unha proposta discriminatoria para este país, unha proposta inaceptable. E nós temos un modelo que defendemos con toda claridade. Queremos ter a chave dos nosos cartos. Por que vostedes prefiren que sobre os orzamentos de Galiza decidan en Madrid? Por que queren que sobre o financiamento de Galiza decidan en Madrid? Por que non presentan a súa proposta? Claro, porque é que non lle la van a deixar defender. Porque o señor Feijóo xa se encargou de defender, nada máis chegar á presidencia o Partido Popular, criterios de financiación que beneficiaban a Andalucía e iban en contra de Galiza. Eso é o que está defendendo o Partido Popular e por eso están vostedes caladiños, sin presentar unha proposta e traizoando os intereses deste país. E o grave é que se esconden, non veñen a comparecer, non queren acordar nada e por riba debilitan a posición de Galiza á hora de negociar co Estado. De verdade, eu pregúntome, como se pode ir a Madrid co argumento de que Galiza non ten capacidade suficiente e que vivimos da solidaridade de papá Estado? Eso xa é unha posición de partida, que vas entregado a negociar. Pero é que ademais é mentira. Vostedes non creen as cifras que o BNG ofrece analizando as liquidacións do Estado. Pero é que temos informes de outros foros económicos que, por exemplo, en 2022 recoñecían que a recaudación do Estado en Galiza foran 13.804 millóns de euros e que o que retornaba polo sistema de financiamento eran 7.454 millóns de euros. Eu son de letras, pero desde logo sei
quen financia a quen. E as cifras son claras e deixan en evidencia que vostedes o único que fan é defender e abrazar o centralismo financeiro. Nós, señor conselleiro, non podemos avalar uns orzamentos que se inician coa tramitación deste teito de gasto que non lle van a dar solución aos problemas deste país, nin tampouco unha estratexia que abraza o centralismo e que fai que Galiza perda, porque creemos que Galiza merece máis. Póñanse a traballar e deixen de traizoar os intereses dos galegos e das galegas. Grazas, señora Pontón. Polo Grupo Popular ten a palabra o señor Pazos Couñago. Bueno, moitas gracias, señoría. Eu lamento esta sorpresa mayúscula que teñen vostedes de que no pleno para aprobar o teito de gasto veña o señor Corgos a falar de teito de gasto. Lamento moitísimo o disgusto, pero lamento ainda máis que se fagan mentiras tan grosas e que se digan como as que se dixeron aquí. Señora Pontón, mire, eu non lle consinto que vostede veña aquí a decir que aumentou a pobreza en Galicia cando estamos no momento de risco de pobreza máis baixo de toda a historia de Galicia. Non se pode mentir con ese descaro. Non se pode mentir. É simplemente mentira. Non me enseñe papeles, é mentira. Colla vostede calquera das magnitudes, a que queira. Pero claro, vostede fai os cálculos como fai. Acaba de facernos unha balanza fiscal maravillosa. Recaudamos tanto, devolven tanto. Entendo que lle será devolver porque decidiu vostede que xa non se pagan pensións en Galicia. Porque senón é difícil entender tanta, de verdad, tanta insuficiencia a hora de falar de cousas serias. Mire, o conselleiro acaba de desgranar distintas variables que explican o teito de gasto, o límite non financiero para 2027. 15.000 millóns de euros superamos por primeira vez, 15.022, para ser exactos, que se van poñer ao servicio de Galicia a través dun proxecto de orzamentos que será presentado, aquí sí, en tempo e forma, para o seu debate e aprobación, permitindo que, como a cada 1 de xaneiro, Galicia conte con novas contas ao principio do ano. Ese límite está calculado en base a cifras reais, a variables coherentes, a previsións prudentes, respaldadas por organismos independentes de control. E por iso vai ser respaldado polo Grupo Parlamentario Popular. E exactamente por iso vai ser rexeitado polos grupos da oposición. Porque a esquerda galega non ten ningún interés en estudiar as cifras, non ten ningún interés en valorar o seu rigor. Hoxe quedo neste debate a realizar un exercicio de trilerismo político e anunciar aos habituais negros vaticinios que, como cada ano, serán desmentidos pola terca realidade. Cada ano anuncian o empeorecemento de Galicia, anuncian a falta de ambición do goberno, anuncian o desmantelamento dos servicios públicos e anuncian as 7 pragas de Xipto. Pero a teimuda realidade, señorías, é que Galicia continúa a crecer máis que a media española, continúa a crecer o dobre que a zona euro, continúa a reducir o seu paro ata mínimos históricos e todo isto na mentras duplicamos o parque público de vivenda e aprobamos o maior orzamento sanitario, educativo e social de toda a historia de Galicia. Iso é o que lle chamamos Galicia calidade, señorías. Os galegos deben saber que os mesmos grupos que hoxe se opoñen a este teito de gasto, plenamente avalado pola ortodoxia económica, fai escasos días no Congreso dos Diputados avalaban a senda de déficit dun goberno incapaz de presentar un proxecto de orzamentos en toda a legislatura. Avalan vostedes unha senda de déficit tramposa que ata contén previsións contradictorias entre sí, a regra de gasto, o obxectivo de déficit, o explicaba aquí o conselleiro. Con quen se ten que quedar as comunidades, con papá ou con mamá? Deixámolo así aberto, pero a vostedes iso dalles absolutamente igual, porque saben que o goberno do señor Sánchez nin aprobou ningún orzamento nin ten intención de aprobar agora, simplemente aspira a utilizar o Congreso para presentar un precioso programa electoral que incumprirá como incumpriu todas e cada unha das súas promesas ata agora.
Recordan, non haberá amnistía porque non cabe na Constitución, pero chamaron o sastre do Constitucional, ensancharon e xa lle cabe a amnistía. Traerían a Puigdemont a España para responder ata a xustiza, agora queren traelo baixo palio, prometeron que non pactarían con Bildu e aí está o señor Otegui, socio preferente do goberno, prometeron que a gobernabilidade de España xamais recaerían independentistas, aí os teñen, socios tan privilexiados que hasta foron os únicos cos que se negociou o sistema de financiación autonómica que tanto lles preocupa, prometeron unha fiscalía non politizada e respeto á independencia judicial, teñen o primeiro fiscal condenado da historia e cada día oímos aquí falar de lawfare para atacar aos que persiguen a corrupción porque simplemente os corruptos son o do seu partido, o do seu goberno ou da súa familia. Prometeron non indultar a políticos corruptos, esta semana indultaron a 2 por prevaricación administrativa e prometeron a regeneración democrática para traernos, en definitiva, simplemente a degeneración democrática. O máis grave deste esperpento é ver o Bloc Nacionalista Gallec, a sucursal galega do independentismo catalán, convertido en salvavidas dun goberno afogado pola corrupción e apoiando en Madrid a mesma senda de déficit que denuncian inxusta en Galicia. Vicevoceira do BNG. Avanza o voto en contra do nacionalista por rexeitar o teito de gasto por considerado un mecanismo moi pernicioso que distribúe capacidade de gasto entre administracións a pesar de que o Estado non ten que asumir o sostemento dos servizos públicos. É un marco inxusto e centralista. Resumiu. Pódese compartir ou pódese discrepar, pero é certo que un plantexamento bastante coherente coa ortodoxia da UPG, non? Centralismo malo, España yuyu. O sorprendente é que a mesma semana que se decía isto aquí, o señor Rego, o insigne coronel da UPG, decía isto no Congreso. Concordamos coa proposta que hoxe presenta o Goberno? Evidentemente non. Para comenzar, porque non partillamos a residencia imposta pola Unión Europea sobre límites de gasto e déficit máximo cando esa residencia se quebra cunha excepción, que é o gasto militar. Con todo, como fixemos en ocasións anteriores, priorizamos a posibilidade de que haxa orzamentos porque consideramos fundamental que o Goberno cumpra os seus compromisos con Galicia. Por esta razón, imos facilitar que saia adiante. En Galicia, instrumento inxusto e centralista que xustifica un rotundo non. Pero en Madrid hai razóns de peso para facilitar que saia adiante. Que nacionalismo de chichinabo é este que négalle ao goberno galego o mesmo que lle regala ao goberno español? Como é posible tanto cinismo? Mire, señora Pontón, ou toma vostede medidas para que o señor Rego volte ao Rego ou calquera día o vemos no Bernabéu co camiseta da selección española e gritando yo soy español, español, español. Están entregados ao goberno de España. Señoría, non se sorprendan, se algo caracterizou esta legislatura son os cambios de opinión da esquerda e o escaso valor da súa palabra. Se teñen en común algo socialistas e nacionalistas é que, habendo algo que rascar entre el honor e el dinero, lo segundo es lo primero. Miren, señorías, afortunadamente, hai outro xeito de entender a política e de xestionar o público e gracias á estabilidade que nos proporcionaron os galegos, Galicia continúa a ser unha illa de estabilidade dirixida por un goberno que aporta certeza política, certeza económica e certeza ética. Pero iso non significa que non existan riscos que comprometen o futuro de Galicia. Riscos que poñen en perigo o noso autogoberno, riscos que poñen en perigo a financiación dos nosos servicios públicos e riscos que poñen en perigo a igualdade entre cidadáns. Riscos que teñen nome e apelidos. Ana Besteiro ou Xosé Ramón Pontón. Tanto monta, monta tanto. Como é posible, señorías, que os socialistas galegos respalden un sistema de financiación autonómica que situaría Galicia na cola das comunidades autónomas máis financiadas? Eu, despois da explicación de hoxe, cheguei á conclusión que a señora Pontón e o señor Besteiro eran os nenos tristes que de vez en cuando nos atopábamos nos cumpleanos. Vostedes recordan as festas? Sacaban a tarta, a partían en trozos igual e a cada un dos rapaces lle daban o seu trozo. A señora Besteiro, o señor Besteiro e a señora Pontón, perdón, son aqueles nenos que cando sacaban a segunda tarta, porque resulta que había máis tarta, non, eles decían que non, porque eles xa comeran o trozo que lle correspondía. Pois os galegos non, señoría. Os galegos queremos todo o trozo da tarta que nos corresponde. E se crece a tarta, queremos máis tarta. Entendeu calquera? Bueno, calquera menos vostedes, claro.
Siguen a defender a trampa da negociación bilateral. Melloraron moito Asturias e Castilla-La Mancha nesa negociación bilateral. Nin un euro. Nin un euro. Pero, bueno, pídenos consenso ás comunidades autónomas do PP. Que tal vai o consenso entre as comunidades autónomas dos socialistas? Gobernan tres. Unha a favor, dúas en contra. E vostede ven aquí a vendernos consensos. Mire, como é posible que a única alternativa ao BNG a unha proposta ruinosa de financiación autonómica sexa un concerto aínda máis ruinoso para as arcas galegas? Pois é posible porque o BNG antepón a ideoloxía matemática. E se teñen que elegir entre unha Galicia española e próspera ou unha Galicia independente e arruinada, o BNG vai estar sempre do lado da independencia e da ruína. Diso non temos ningunha dúbida. É tal a incoherencia do BNG que os mesmos argumentos que utiliza para criticar a proposta de financiación autonómica que tan pouco lles gusta son absolutamente ignorados e apartados para xustificar o seu apoio á proposta da quita da débeda, esa da que están tan orgullosos. Mire, compartimos ambos motivos de crítica a proposta do sistema de financiación. Criticamos a modificación da poboación axustada, a escasa ponderación dos criterios de dispersión e avellentamento e tamén a modificación da base do cálculo, que cambia o custe de prestación de servicios pola capacidade de recaudación das comunidades autónomas. Todo isto a solicitude de Cataluña. É certo que aínda non explicaron vostedes que opinan da introdución da ordinalidade no sistema, é dicir, que aqueles que máis aportan teñan garantido en todo o seu momento a súa posición de privilexio. Diso non dixeron nada. Tampouco explicaron a súa postura sobre o novo criterio do IBE das pymes, feito tamén a medida de Cataluña, que vai recibir 1.441 millóns. 1.441 millóns e Galicia cero. Isto lles parece fatal, a nós tamén. É certo que vostedes insisten máis neste, 216 millóns do Fondo Climático para Cataluña, 46 para Galicia. Eso lles parece mal. A nós tamén. Pero claro, que se queixen vostede do que a señora Presas chamou o escandaloso Fondo para Crisis Climáticas, por ser absolutamente discrecional, lévame a facerme unha pregunta. Oiga, por que vostedes aplican ese criterio da discrecionalidade para resistir o sistema de financiación, pero apoian unha proposta de quita da débeda que introduce dúas variables absolutamente discrecionais das que Galicia non se beneficia nin un só euro? Mire, a denominada fase 2, garantía mínima. Galicia, 0 euros. Cataluña, 484. Oia, axustes adicionais, garantía mínima. Cataluña, 6.371 euros. 6.371 euros. Galicia, cero. Resultante final destes dous criterios discrecionais, Cataluña, 6.855 millóns de euros, Galicia, nada de nada. E isto é o que a señora Pontón entende que responde ao acordo de compensación equitativa da débeda que aprobou este Parlamento de Galicia. Vostedes simplemente non coñecen o significado da palabra vergoña, porque senón vostede non se atrevería a decir o que dixo aquí hoxe nesta sesión. Por que, señorías? Por que o que é unha escandalosa imposición na financiación autonómica ten que ser aplaudido e aceptado cando o negocio BNG na da débeda? Pois digo eu, señorías, digo eu, porque a cambio dese trágala, a señora Pontón terá a súa foto de gran negociadora, aínda que para os galegos sexa a foto máis cara da historia. Porque total, verdade, señora Pontón, si quen paga son os galegos, entre la foto e el dinero, lo primero es lo primero. Nada máis e moitas gracias, señoría.
Rematado o debate, procedemos a votar, en concreto, a votación do límite de gasto non financiero dos orzamentos xerais da Comunidade Autónoma de Galicia para o ano 2027. Votamos. Perdón? No. Presentes 72, afirmativamente 38, en contra 34. Polo tanto, con esta votación queda aprobado por 38 votos o límite de gasto non financeiro dos orzamentos xerais da Comunidade Autónoma de Galicia para o ano 2027. E non habendo máis asuntos que tratar, levántase a sesión. Boa tarde.